seguro que foi aquí onde dixo papá que o cazaron. Papá non dixo que o cazaran, senón que o mataran. Ti non entendes nada diso. As rapazas non sabedes nada das cousas da Garda Civil. Ai non, miña nai aínda anta tardiña falou con eles. Pasaron mentres andaba recollendo na herba e preguntáronlle por a casa dos de Blanco e se viron pasar a unhos homes a andar a paso lixeiro. A miña di que mellor non ter tratos con eles, que poden ser moi falsos e que se ven é mellor que eles non te vexan a ti. Toñito, xa que sodes poucos rapaces, as nenas teremos que facer como se fosemos rapaces tamén, non? Senón non sodes suficientes. Vos facedes a cuadrilla para disparar, vos non ides quedar ningún con vida. Pero os da cuadrilla tamén disparan, que matan o crego don Francisco e feren o garda Félix por varios sitios. Bueno, de Benedito quero facer eu, que era routado e disparaba a Garda Civil. Ben, de Benedito non, que mata o Garda Félix. Fago do Garda Félix, que era o xefe da parella e adiante falando co crejo de Corbián. Pois na casa díxose que o tiro que matou o Benedito viñera por atrás, que fora un dos seus. Ian a ascender ao Garda Félix se non fose el quen disparou o tiro que matou a Benedito. Que burriño es? E se non foi, fixeron como se fose e alo vai. Eles o que querían decir era que matar a Garda Civil. É certo. Alá veña, faga o de Benedito. De que lado viñan el e a cuadrilla? Viñan dese lado de aí, do lado do río. Benedito viña diante, porque era o xefe da cuadrilla. E así o ditaban as normas, que tiña que ir diante. Claro. Pero bueno, por raza, paso por ese lado. Vos, Mari Carmen e Virtude, si de Candela, distanciadvos unha amiga. Bueno, a ver, se vos puiderades esconder aló naquel valo, estaría ben. Al lado detrás daquela xente. Ser era un grupo de 7 ou 8, dixo papá, non? Si, eran 7, me parece. Non, vamos dicir 7 ou 8 porque non estamos seguros. Bueno, pero son máis. E por riba, rapazas, nenas. É seguro que máis valentes que a vos. Ímolo ver. Seguro que ides dar cos pés no cu co medo. Máis valentes que vos. Pois eu fago do Garda Silvestre, que viña falando con a de Branco. O veciño que viu pasar a parella e os viña acompañando de André podo facer eu, xa que non hai rapaz. Porque de crego non vou facer, aínda que igual facía mellor que vos, que eu acostumada a levar saia, estou. Pero os cregos levan pantalóns por debaixo da sotana, e ti non. A ti que sabes o que levan os cravos por debaixo da sotana? Algúnha vez o biche? Algúnha vez lle levantaxe a sotana a algún? Ten razón, Laura. Deixa, aínda que este ten razón, porque lle levantei unha vez ou un. Bueno, dixemos. Bastián entón que faga do Garda Silvestre, e Maruxo dende de Blanco. Urte da cuadrilla e deixa para lo. E ti, que se me olvidaba, que xa se me iba a olvidar, vas facer do tamén que che cría o crejo. Ai, non, me cago na tos. Da igual. De crejo. Sí, de crejo. Da igual. Bueno, os da cuadrilla... Non, fago do Garda Félix. Bueno, os da cuadrilla deixa para lo. Escondedeus. Xa en canto nos vexades, salides, claro, salides, como sempre, salides, sempre de calquer sitio, salides por ali, por onde, bueno, da igual, salir dali. E sabes o que vos vou dicir? Alto a Guardia Civil. Si que non vos cajedes moito. E nós comezamos a disparar e cae o crego e ferimos a ti, ben, ao Garda Félix. E tamén caes morto a ti dun tiro do Garda Félix. Que o tiro de Benedito veu de atrás, sodes os burcáns. Eles, ese detalle dá eso mesmo, Maruxa. Non importa. Xa lles importa decir con matar a Garda Civil. Fose así ou non? Pero Que xa- máis dá? Pero xa está dito. Non. E o caeres morta a ti, Rosa, perdón, Benedito. Os da cuadrilla escapan cada un por un lado porque van co rabo entre as pernas. E vos, tío Toñito, ben, o Garda Félix máis o Garda Silvestre. Vides tras nosa e nese intre cando o Garda Félix cae ferido e non nos volvéis a ver máis. Ala, vamos, nos estes para ese lado do camiño. Vimos de pasar a ponte do lavadeiro do río. Vamos logo. Vamos. Escondado, cuidado que vos vai por ferver o cu do medo. Xa vos vale, carrapazas. Escondedevos ben, que ainda vos vexo. Ainda vos vexo. Desde que vexo. Bueno. Non. ¡Alto la Guardia Civil! ¿Quién va? ¡Fuego la Guardia Civil! ¡Golpe a tierra! ¡Pum, pum, pam, pam, pum, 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 pam, pam, pam!
Fuxeron! Cobardes, a ver que fai de vos. Déxeme acomodar, que non dou co corpo. Dios santo! Tenome aquí nesta perna e aquí entre as costelas. Dame crufixo. Espera. Aquí falta algo. É don Francisco. Tampouco remexes, deronlle no peito. E al que pensou que vendo connosco a Garda Silvestre, non. Civil e a ir máis seguro. Non te dis todo E de mérito quen ti. ia ter medo don Francisco? Bueno, deixámolo, pobre. Bueno, a saber quen fai a hora de crajo. Eu non me vou poñer. Bueno, está igual. Deixémolo. Ai. Silvestre, vai ser que el foraxido. Dalle as copas. Xa me leo a mente, bueno, da igual. Descansa. Daxe xa a escopeta. Perfecto, perfecto. Bueno, Agora ti André, escoítame. Vai avisar ao Porto Palas, Bulindo, que eu aquí moito non che aguanto. O mellor que do teso xa cando chegues. Agora cando me preguntes do cuartel cuál fue la causa de la muerte de Bandolero, Martín Almonte, mi cabo. Aparta! Fun eu can o cazo, porque non hai nadie aquí can o faga. Mesmo se houvese alguén, pedíame que sacase unha foto. Espera. Parece que ven aí mamá. Que? Onde andades? Ante túa. Aquí! Pero vos, a que xogades? Unha persona. E as rapazas tamén con escopetas? Xa está ben destes xogos. Non tedes outra cosa mellor a que xogar? Aí vos quedou a escopeta, un marcho para casa. Agarda, vou contigo. Se nos pilla a Garda Civil xogando e imitándonos, ainda nos han de levar presos. A Garda Civil, os nenos e as nenas non vos fai nada, Mari Carmen. Pero sobran xogos sen ser a disparar e a matar. Esperade, eu tamén vou con vos. É o que fai a xente, os maiores. Que mal ten? Sí, pero eles fano en serio, non xogan. E vos aínda sodes nenos, e non é ben que aprendades estas cousas. Hai xogos máis divertidos sin que fagan dano a ninguén. Vouche dicir agora, desde aquí, que non quixeran vir xogar con nós, que quedaran na casa, porque para vir xogar con nós, e por de cando se acabe, vayan para casa, iso moito sentido non ten, que quedaran xa É gratis. que non seremos os únicos que queredes xogar. Basta xa. Vir aquí todos. Cando marche esta xente, imos xogar todos e todas xuntos ás escondidas. Eu tamén vou xogar con vos. Veña,